Halloween, Samaín ou Todos os Santos. As celebracións arredor do 1º de novembro veñen de antigo e chegan ata nós máis ou menos transformadas. Todas teñen un orixe común. Na súa versión máis profana ou xa cristianizadas, todas teñen un orixe común nas culturas indoeuropeas, que festexaban arredor desta data a fin do verán, e con iso o comezo dun novo ciclo agrícola e tamén dun novo ano, que nacía coa estación escura. Neses días de transición, os espíritus mortos andarían entre os vivos, peor ou mellor recibidos. E desa creza, precisamente, deriva moitos dos ritos que se manteñen aínda hoxe. Despois de séculos de reciclase festeira, as costumes iniciais dos indoeuropeos mesturáronse con outros achegados polos romanos. E mesmo se lles sopuxo co tempo a celebración da instaurada pola Igrexa para venerar todos os santos. No século XIX, as creenzas chegaron ata América, onde curiosamente estes ritos popularizáronse baixo a denominación Halloween, ou Todos os Santos, procedente da expresión escocesa All Hallows Eve, Día de Todos os Santos, que botaba un pouco de veneriz cristal para camuflar calquera alenta de vida.